neste espazo grazas ao traballo da ONG Igaxes, de integración a través do teatro. Isa, 19 anos. Súa avoa foi a única que sempre permaneceu ao seu lado. Alea, 42 anos, chegou a Galicia cando tiña 6. O máis difícil para ela foi aprender o idioma. Non lle dirixiu a palabra dende o día no que Alex decidiu contar quen era. Son fragmentos da obra de teatro Soños da organización Igaxes, que traballa coa infancia en risco de exclusión. E vende a anunciar o último pase desta peza que nos conta a vida cotiá de menores tutelados tras 2 anos xa sobre os escenarios galegos. Mocidade tutelada é unha rapaza do rural que vive coa súa avoa cando está falece, uns rapazas migrantes. Mocidade tutelada tamén é un rapaz de pais que reniegan del por cuestións de identidade. Ela é Tamara Canosa, directora da obra de teatro Soños, a peza que se vai despedir o sábado en Santiago. Para coñecer máis sobre este proxecto, en directo está a nosa compañeira Silvia Muiña na sede de Igaxes en Compostela. Silvia, quen te acompaña? Boa tarde, Andrea. Pois estamos con Carlos Rosón, director de Igaxes e impulsor desta iniciativa que, como dicías, leva ao teatro galego a realidade cotiá dos menores tutelados. Boa tarde, Carlos. Boa tarde, boa tarde. Como xorde a idea de empregar o teatro como unha ferramenta para sensibilizar da realidade que viven os menores tutelados? Bueno, nós tiñamos a idea e a conservamos, non, de que o terceiro sector de acción social, as ONGs, chegamos moitas veces a un público xa cautivo, non, un público que xa se acheganos con unha certa sensibilidade. O que queríamos era espallar esta realidade dos mozos tutelados a público que habitualmente non chegamos, non? Ese é o xerme da idea de utilizar a cultura, nomeadamente o teatro, para poder chegar a ese público que habitualmente non chegamos. E tivemos a sorte de cruzarnos cos compañeiros e compañeiras de Cultura Activa, de Arte Feito, que xente que dende a cultura tamén ten esa sensibilidade social, e aí foi o xerme da construcción do guión e da construcción da obra de teatro de Soños, non? Levades case 2 anos de representacións en máis de 20 concellos galegos. Como foi a acollida do público a esta peza que vos trasladan tras o visionado da obra? Bueno, trasladan primeiro o descoñecemento que efectivamente había previamente ao visionado da obra do que a realidade dos mozos e mozas. Trasladan algo moi importante para nós, que é a empatía e o achegamento a estos mozos e mozas, porque son mozos que pertencendo ao sistema de protección ou que acceden para seren protegidos, normalmente teñen ese estigma de que están no sistema de protección porque fixeron algo malo, e polo tanto eso é unha realidade que é moi común da xente, non? O de verdadeiramente coñecer a realidade destos mozos e destas mozas. E logo trasladan unha cousa moi importante para nós, que é a calidade da obra, do que pois moi responsable Arte Feito Cultura Activa e tamén a directora Tamara Canosa e os actores e actrices que participan nela. Soños está dirixida a todos os públicos, pero moi especialmente poñedes o foco nos máis novos, e precisamente neles, según me contabas, onde notasteis un maior impacto tras ver esta obra. Sí, nós tamén tiñamos claro que para nós tiña que ser unha ferramenta de sensibilización e que, polo tanto, tiñamos que medir o noso impacto. Temos en Igaxes unha obsesión coa medición de impacto, co conseguir estos obxectivos que nos marcamos previamente os programas, e, polo tanto, tiñamos como moita máis facilidade para chegarnos aos institutos e aos colexios, ofrecer o visionado da obra, mentras se traballaba tamén unha unidade didáctica. Por tanto, medíamos unhas determinados ítems de percepción e de coñecemento dos mozos e mozas do sistema de protección, traballaban unha unidade didáctica, iban ao teatro a ver a obra e despois voltaban ao colexio a semana seguinte para seguir traballando esa unidade didáctica. E aí foi onde verdadeiramente vimos o impacto que conseguiu a obra, non? En termos de coñecemento desa realidade, que é unha gran descoñecida, que se identifica co sistema de reforma, que se identifica con mal comportamento, que se identifica con delito, e mudamos esa percepción. E para nós tamén foi moi importante o feito de que estos mozos e mozas entenderon nunha porcentaxe moi elevada que a exclusión social, que os fenómenos sociais non son fenómenos simples,
Non hai respostas sinxelas e simples para eso. Son fenómenos moi complexos, non? Vivimos en un momento onde hai uns discursos moi simplistas, onde hai uns discursos a través desa simplicidade que levantan barreiras, e, por lo tanto, toda esta rapazada que asistiu a Soños entendeu, así o manifestou, que era unha realidade tremendamente complexa que obedecía a múltiples factores. Carlos, Iso que fixo foi aumentar o nivel de empatía e, polo tanto, aumentar tamén o bo concepto que se ten destes rapaces. Perdón, Carlos, non, perdón a ti que te estaba a interrumpir. Son Andrea dende o Estudi. Quería preguntarche tamén por outros proxectos. Noraboa por esta obra de teatro, pero cales son os outros proxectos que levades a cabo en Igaxes de integración? Pois mira, moi relacionado con esta obra de teatro é a transición á vida adulta dos mozos e mozas do sistema de protección a través do programa Mentor, que é un programa financiado polo Fondo Social Europeo e a Consellería de Política Social da Xunta de Galicia, que o que fai é traballar esta independencia e esta autonomía destes rapaces. Temos que ter en conta que a idade media de emancipación en España son os 30 anos. Estes rapaces con 18, 19 anos teñen que ter construído o seu proxecto de vida, porque nós digamos que somos o último recurso. Despois de nós está unha vida independente sin apoio familiar, que é a característica principal que teñen estes rapaces. Relacionado tamén co programa Mentor, pusemos en marcha xa hai anos o programa Mentor Rural, que é de consolidación de proxectos de vida de mozos e mozas no rural, non? E finalmente tamén o traballo fundamental con familias e con infancia en risco de exclusión, aínda que non estean dentro do sistema de protección. Moitas actividades. Moitas grazas, Carlos e Silvia. Gracias. Carlos Rosón, director da ONG Igases, moitas grazas por acompañarnos hoxe. Temos lo que deixar aquí, pero non sen antes lembrar ese último pase para ver Soños, entrada libre ata completar aforo este sábado ás 8 no Auditorio de Galicia.